O alcalde da Pobra, que ostenta tamén as competencias en materia de patrimonio, realizou esta mañá unha visita á excavación da Corte do Santo que está a levar a cabo o Laboratorio de Arqueoloxía Medieval da Universidade de Santiago. O obxectivo da prospección arqueolóxica iniciada a pasada semana é determinar a posible existencia dun eremitorio nesta zona de difícil acceso, emprazada ao carón do río Pedras, hipótese que ofrece aínda moitas súbidas. O que sí que é verdade é que aquí pensábamos que estaríamos ante un... con bastante certeza ante un eremitorio ou algo así polo estilo, pero xúrdenos moitas preguntas. Excavamos unha estrutura ou parte dunha estrutura máis ben de gran tamaño, con muros que agochan os 90 centímetros de ancho, varios metros de largo, que no seu interior disponse unha especie de botado de terra e pedra machacada, máis ou menos ben feito, pero sí que é verdade que non se atopou nada relacionado ca cultura material móbil, excepto unha cousa que sí que chamou nos a atención, que é pizarra. A pizarra é moi rara de atopar nestes contextos, nestas latitudes, porque basicamente non hai no Barbanza. Os traballos coordinados pola Universidade de Santiago en colaboración coa empresa Tempos Arqueólogos permitirán esclarecer o tipo de xacemento, datalo e iniciar o procedemento para a súa posta en valor de divulgación. Unha das intencións tamén é pois amosar os resultados desta excavación nas próximas xornadas de A Pobra no Tempo. Unha das charlas vai a estar dada precisamente polo equipo que excavou aquí. Ese, seguro que se nos van a poder comunicar algunhas das conclusións que se van a sacar, porque evidentemente ahora todo este material, todo este estudio, pois vai a ser ahora pois, tratado con máis calma, vais a estudiarse tamén os resultados que se obteñan en canto a cronoloxía, bueno, eu estou seguro que van a salir uns resultados moi interesantes para a nosa historia. O proxecto está cofinanciado polo Concello da Pobra e o proxecto Ecoloc da Universidade, dotado con fondos do Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades.